aplicando unha norma de excepción, unha norma creada para excluir das listas electorais a persoas condenadas por delitos relacionados directo ou indirectamente co terrorismo. O actual alcalde de Arzúa, por maioría absoluta, o compañeiro Xaquín García Couso, foi excluído das listas electorais pola Xunta Electoral de Zona de Santiago. Aplican un artigo aprobado polo Partido Popular, polo PSOE, por UPyD, o novo artigo 6 da Lei Orgánica do Réxime Electoral Xeral, en virtude do cal se declaran inelexíveis as persoas que estean condenadas, inda que seña por sentenza non firme, fala de delitos de terrorismo, contra as institucións do Estado, rebelión ou delitos contra a administración pública. Eu creo que convén lembrar que sucede en Arzúa e creo que convén lembrar tamén cales poden ser as implicacións deste artigo. Xaquín García Couso, en primeiro lugar, está condenado por non executar, e se non o fixo foi porque materialmente non o puido facer, unha sentencia que ordenaba a demolición dunha edificación ilegal, unha sentencia do ano 97, é dicir, unha edificación feita cando o alcalde era do Partido Popular e unha sentenza ditada cando en Arzúa gobernaba o Partido Popular. E o Partido Popular gobernou en Arzúa até o ano 2003. A sentenza, repite, do ano 97. O Partido Popular non executou esta sentenza. Xaquín García Couso si realizou accións para intentar executala pola vía de execución subsidiaria, non houbo empresas que se presentaran para esa demolición, e agora o mesmo candidato do Partido Popular que intentou sobornar, que intentou chantaxear a Xaquín García Couso, e quen, amparándose nunha norma, xa digo, de excepción, dunha norma do noso punto de vista incompatível co ordenamento constitucional, cos dereitos fundamentais, pretende excluir o Bloque Nacionalista Galego da carreira electoral en Arzúa. Nos, xa decimos, estivemos en contra da lei de partidos, parécenos que excepcionar os principios do Estado de Dereito, facer tábula rasa dos dereitos fundamentais non leva a ningún sitio bon, pero que ademais se prevalece esta interpretación. Se Xaquín García Couso é finalmente, que do recurso no contencioso electoral e despois o recurso de amparo, excluído como candidato en Arzúa, eu quero advertir unha cousa, e como BNG queremos advertir dunha cousa. O artigo 6 da Lei Electoral di que as causas de inelexibilidade, é dicir, os motivos polos que unha persoa non pode ir nunha lista electoral, son tamén de incompatibilidade, é dicir, que inda que esa persoa se seña eleita, durante o seu mandato ten que abandonar o seu cargo. Advirto o seguinte: cantos imputados ten o Partido Popular neste momento por delitos de prevaricación, tráfico de influencias, negociacións prohibidas a funcionarios, etcétera, etcétera, etcétera. No momento, venme á cabeza, por exemplo, a Operación Orquestra, ou venme á cabeza o señor Camps, no momento en que haxe unha condena, aínda que non sexa firme, por aplicación da lei electoral, se interpreta así, e se lle aplica así ao alcalde de Arzúa, estes señores teñen automáticamente que deixar os seus cargos. Digo que isto é o que di a lei. E desde logo, como Bloque Nacionalista Galego, se prevalece esta interpretación, que, repito, entendemos que é incompatível coa Constitución, cos dereitos fundamentais, o dereito fundamental ao sufragio pasivo recoñecido na Constitución, se prevalece, desde logo, como Bloque Nacionalista Galego, non imos permitir que só se nos aplique a nós. Só faltaría. Imos vixilar tamén para que todos estes condenados, venme á cabeza o alcalde de Tui, tamén con moitas condenas ao lombo, e que xa debería estar fora do seu cargo, para que todos estes imputados do Partido Popular, no momento en que se produce unha resolución judicial, aínda que non se firme,
tamén a eles se lles aplica a lei e tamén eles teñen que deixar o seu cargo. Digo por se alguén non me diu o alcance, non? O alcance de determinadas decisións e o alcance de determinadas resolucións. Isto é o que di a lei. Artigo 6, apartado 4. As causas de inelexibilidade son o tamén de incompatibilidade. Artigo 178 da Lei Orgánica do Réxime Electoral Xeral de relación directa, en conexión directa coas eleccións municipais. Cando se produce unha situación, apartado 3, cando se produce unha situación de incompatibilidade, por tanto, condena non firme por algún destes delitos, en o Partido Popular hainos abondos imputados, os afectados deberán optar entre a renuncia á condición de concelleiro ou o abandono da situación que, de acordo co establecido, de orixe a referida incompatibilidade. Como non poden abandonar esa situación porque é unha sentenza, renuncia automáticamente a condición de concelleiro, de alcalde, de presidente dunha comunidade autónoma, o que seña. Esta é a situación e isto é o camiño o que nos aboca a interpretación. Volvo a repetir, pensamos que non conforme a dereito, non conforme a Constitución, que polo de agora está prevalecendo, e polo de agora está prevalecendo grazas ao Partido Popular e grazas a unha resolución, entendemos que non demasiado meditada, non moi reflexionada, dunha xunta electoral de zona. Tempo hai para que isto se corrixa, desde logo mecanismos hainos en varias instancias para que isto poda ser resolvido, pero xa digo, se finalmente esta é a interpretación e a aplicación que se impón da lei do réxime electoral xeral, será para todos. Será para todos. E, por tanto, todos estes imputados do Partido Popular que Feijóo mantén nas listas seguramente non acabarán o seu mandato. Desde logo, como Bloque Nacionalista Galego, ímonos encargar de que esta lei se lle aplique a todo o mundo por igual.